era visto. A calceta. Se vos conto no que anda agora o meu Kevin, non me ides querer. Bueno, mellor que o vexades por vos mesmos. É que velo así faiseme raro. Sí, pois a min reláxame moito, Si, é que ten unha habilidade para a calceta que talmente é un don do noso señor, Bueno, pois a verdade é que si non é por presumir, pero dáseme bastante ben, porque mira, fíjate. Oi, chica, ben, José, mira unha cousa. Se pode saber, pero de onde che ven a ti a afición esa? Pois estaba mirando para a mamá e dixen eu que mi José, se a mamá pode facer iso ti tamén. E mira, aquí estou, sabes? Mira, non me digas que non é para comelo, Coño, no meu ranchiño. Mamá, para, que non me esquí, perdoa, conta dos puntos. Ai, Conta dos puntos. Ahora está, a ver, espera, Conta dos puntos. que volver aquí. Mira, Ai, no, vas ben, si mira. vou ben, mira. A ver, ben sabedes que eu son un tipo de mente aberta. Faltaría máis, pero que queredes que vos diga? Pero unha vez que ao rapaz se lle dá por meterse en algún hobby, non sei, gustaríame que fose algo máis masculino, tipo facer pesas ou botar placas. Que, chiquitín, a que andas? Nada, aquí rematando así esa chaqueta, que che parece? Está preciosa, Sí, que maravilla. No, mira, unha cousa, hoxe non vas ao botellón. Non, papá, é que se vou bebo e despois non me dou concentrado e perdo os puntos. Normal, claro. Pois logo irás dar unha volta co cual, loquear un pouco polo monte, non matar algunha cabra, sí. Non, que va, é que se non mancho as más co aceite do motor e estropeo toda a labor. Mira, podes darte a volta. Kevin, por favor, respétame que son teu pai, home, por favor. Papá, por favor, dá a volta. A ver, ¿Ves? Bo, xa sabía que me quedaba larga aquí. Bueno... Non pasa nada. Pero, mira unha cousa. Esa chaqueta é para min. Home, papá, claro. É para demostrarche que te quero moito por ser tan bo pai. Que? Mirade para aquí. Mirade que maravilla, amigos. Elvira tiña razón. É para comelo a bico souro. O rapaz ten un don para a calceta e hai que respetalo e animalo, Claro que sí. Mira, agora mesmo vou de cabeza só puscas presumir de chaqueta. Carallo, Moncho, vaya chaqueta máis fardona tes. Ah que sí? La inglesa, E feita a medida, Mira para aquí. Señor, impresionante. Como te cuida tu Elvira, Monchito? Non foi Elvira. Fixo-me a Kevin. Como? Non sabía, era visto. Vamos a ver, ti como permites que o chaval ande metido na costa? Eso é antinatural. Bueno, mira quen foi falar, home. Mira quen foi falar o que quería ser modisto e o que facía en caixas agachadas. Como que modisto? Como que modisto? Deseñador de moda. Unha cosa, non compares un caixe de bolillos ca calceta. Con caixe de bolillos é un arte, a calceta é un hobby de bellas lecciones. Non sei que tipo de educación lle estás dando ao teu filho. Eu ningún, fui a nai. Que lle aprendí fui a nai. Pois vouche dar un consello gratis, Moncho. Saca o rapaz de servicio antes de que o perdas de todo. Ou se non és capaz de sacar un di, traelo por aquí que yo saco eu. É mellor non ter nacido que levar unha vida ignominiosa. Dixo ignominiosa. Sí, señora, eso dixo. Unha vida ignominiosa. Ai, Virxe Santísima, pero que tan atrasados son. E non é que pensen que Kevin é pajarito ou algo así, Non, que no tema sexual os de Lameiro somos de mente moi aberta. Pasa que no tema da calceta masculina, non me digades por qué, pero aquí seguimos sendo moi intolerantes, Sí. Ai, meu pobre filliño. Enfrontado aos presuizos nunha sociedade que non entende a súa ansia por facer calceta. Que tan amiga é a miña Elvira do culebrón, do drama. Por favor, eu non estou preocupado, home. Estou preocupado porque se por algo somos coñecidos no mundo do Lameiro é pola pouca firmeza nas nosas conviccións. Sí, cambiamos de opinión á primeira. Sobre todo cando hai un suborno de por medio. Vaya bufanda máis chula. Todo un detalle por parte de Kevin, Moncho. Señor, mira o pucho, que ben rematado está, Ois, retiro dito. Tens que seguir apoiando a Kevin no vicio ese que tenta calceta, vale? Efectivamente, eu nunca dixen de non apoialo, Só advertín que se a súa auténtica vocación era facer calceta, ia ter moitos problemas neste atraso de Lameiro. Good morning, everybody! Hostis, pon aí un chispazo. Que facedes todos tan abrigados, ca calor que fai? Mire para aquí, don Anselmo, que preciosidade, Fixo o Kevin. Sí, a miña bufanda e a chaqueta de Moncho tamén. Como?
teu fillo Kevin fai calceta. Eu non vexa que arte ten o tipo. Unha maravilla, don Anselmo. Santo ceo. Un adolescente facendo calceta. Un home. Unha víctima sumida nesa ignominia. Pero, Moncho, que tipo de pai este? Como lle podes consentir? Alá, outra vaca no millo que di ignominia. E diredes vos, isto amañase regalando uns calcetins ou unha rebequita. Error. Don Anselmo xoga noutra liga, amigos. Si, non se deixa subornar por unha prenda de punto. Xa sabedes como é. O tipo emperrouse en ir falar co rapaz e alá vai. Dasme náuseas, Kevin José. Náuseas. Pero, home, vamos a ver, é que non tes dignidade. Pero que ven todo isto, don Anselmo? Como que ven todo isto, don Anselmo? Que estás facendo aí? Calceta, como as medias. Pero unha rapaza, cuidade, ten que andar por aí acosando as rapazas, tirándolle pedras aos gatos, roubando fruta, Kevin. Pois a min entretenme isto, don Anselmo, que lle vou facer? Ademais, a miña nai di que teño un don para isto. Mira ti, que excusa. Tamén Hitler tiña un don natural para facer o mal e mira ti a que armou un menudo lío que montou por non quitarlle o vicio a tempo. Mire, don Anselmo, non sei de quen me está falando, pero se é unha persoa, un xenio para facer o mal, seguramente que se xa da choupana. Oh, señor, que me indigna máis a min xa non sei se a tua ignorancia histórica ou a tua falta de carácter, Kevin. Pero vamos a ver, por favor, recapacita un momento. Pensa nos teus amigos. Que van pensar de ti? Se van burlar de ti, un amigo facendo calceta. Don Anselmo, xa se burlaban de min antes de facer calceta. Ten resposta para todo, menuda lingua. As mulleres, Kevin, as mulleres. Que vai creer unha muller dun home que fai calceta? Pois que vai pensar unha muller de min, Xa se burlaban de min antes de facer calceta. Es un caso perdido, Kevin. Ten menos dignidade que a ovella esa que se deixou trasquinar para poder facer alá que estás manipulando. O que? Alá ven das ovellas. Ti es idiota. Claro que alá ven das ovellas. Donde ves? Pensas que nos gusanos de seda. Non quero ter nada que ver co do maltrato animal, Payaso, cala a boca, que non é maltrato ningún. Pero ti pensas que as ovellas están encantadas con que lle quiten alá, home, que non lles doi nada. Ai, sí, non, elas están encantadas de que lle quiten o pelo, non? E se me estás dicindo que non lles doi. Non lles doi nada, que ainda lles gusta, coi. Sí, home, sí, mira, papá, ti que pensas que eu son parvo ou que? Mira, fai o favor de quitar a chaqueta, Home, deixame a chaqueta que mas tiras, payaso. Feixista, Xa estamos que rebeldía. Non hai maneira, Alberiña, non hai maneira. Quen contaba que fose tan fácil sacalo do vicio da calceta, pior? Para unha cousa que se lle dá ben na vida. Tache nunha idade parva, home, non sabe ben o que quere, agora quere isto, mañá quere aquilo, Moi tranquila te vexo, Eu pensei que estabas ilusionada con que o rapaz se metese de cabezas no mundo da calceta. Non te creas, se che son sincera, tampouco estaba tan contenta, A calceta é unha cousa de vellas. Agora, se me falas do ganchillo, xa nos vamos a outra cousa. O ganchillo? O ganchillo é o paso natural, seguinte. Cando xa non vas máis alá no mundo da calceta, pasas to ganchillo, que máis que unha labor é unha ciencia. Moi ben. E de onde sacas ti que o rapaz se vai aficionar ao ganchillo, milla? Non ves que o pobre non pode nin oír falar da lá das ovellas polo maltrato aos animais e esas caralladas todas? Perlé, Moncho, perlé. Algodón egipcio 100%. E así empezou o meu Kevin no mundo do ganchillo. A tal hora estáme facendo un banderín do Depor finísimo. Pero dígonos unha cousa, amigos. Os endameiros somos intolerantes cos homes que fan calceta. Non vos quero nin contar como tratamos aos que andan no ganchillo. O que tal hai que loitar por sair do atraso, amigos. Era visto. O Señor dos Anéis. Sentes, que cousa bonita e elegante, verdade? Comprei un negriño na feira por 2 euros. Sei que é de estilo nórdico, da zona do oriente, onde van a chatarrada todo, verdad? Buscas, tes moitas virtudes. Bueno, digo eu que algunha terás. Pero entre elas non está do meu gusto, Ti dirás o que queiras, pero eu cada vez que o poño síntome ben. Dame un aquel de superioridade, non sabes?
Non, se ti mettesi cada cousa na cabeza que non... Sí, home, sí. Bueno, vou ir fregar, que teño unha fama de porco gañada que non me merezo. Non me merezo porque aquí, neste local, limpas unha vez ao ano faga ou non faga falta, entendes? Xa sabes que a xente é moi amiga de falar. Tamén non anda por aí o conto que reparto mal o correo. Que manda caralho. Pois veña, vou fregar. Vou deixar aquí isto para que non se me estrague esta maravilla. Deixa-me probar, Vou probar a ver que tal me senta. Carallo, é chulo, non? Sí, pois veña, non te emociones. Non, deixa mostrar que me queda ben. Home, que ten razón que se sintió máis grande, máis importante. Está, trae para aquí, venga. Que non, home, non, Pusca, deixa mostrar, home. Que me deixe a min, home, que é meu. Pero, como que é meu, Lino? Claro que faces? É que Lino colleu o meu anel. É que Lino colleu o meu anel. Venga, Pusca, chivato. Logo manda que ver, parece dous nenos pequenos, Dous amigos pelexando por un anel de feira cativerio. Trae para aquí, trae para aquí. Trae para aquí, a ver. Mira pa aquí. Unha peza ben bonita de bisutería fina. Sabedes lo que vou fazer? Marcho con ele. Macho, ven aquí, No fondo, fíxenlles un ben. Que son como nenos pequenos, criaturas, e ian acabar mal por un anel barateiro de merda. Por favor, non o podía consentir. Agora que o teño posto... Carallo, non sei como dicilo, pero... Síntome atraído por él. Síntome ben, como poderoso. Xa teño 4 ou 5 chamadas de don Anselmo para que vaya a traballar. Madre que o pariu. Moncho, que horas son estas de chegar? A partir de agora vas vir traballar todos os domingos de mes. Se podo vir co meu anel, dame Juan. O que faz con esa merda aí na man? Que iso? A ver... Déixame probar. Non quero. Moncho, son teu xefe, non me respondas. Déixame ver. Un momento. Tome, pero un momentiño nomais, un momentiño nomais. Vaya, nunca pensei que unha cousa tan fea poidese sentar tan ben. Moncho, voume quedar con ele. Non me facer eso! Non me respondas! Que ben me senta, que atractivo, que vigor, parece que teño 30 anos menos. Que potencia teño aquí. Trae para aquí, Moncho! Ven con papá! O anel! Dame o anel, Moncho! Este anel é meu. Non quero que o teña ninguén máis. Se fai falta non saio daqui para nada. Que cousa tan bonita. Síntome o tipo máis afortunado do mundo con este anel. Pero que pasa? Papá non come. Que está enfermo? Non, está metido no garaxe cun anel. Un anel? Sí, dis que se sinte ben co anel que lle colleu a Puscas, que non necesita nin comer, que se sinte poderoso. E non está preocupada? Por que? Porque eso é como no Señor dos Anéis. Señor dos Anéis, a xoallería de Santa Comba. Oh, mamá, a película! Vamos a ver, eu quedei dormido vendo-a varias veces, pero a película vai de uns tipos que tolean co anel e... Ai, o anel, e volvense todos, e hai un que é un Gollum. A ver se papá se vai convertir nun Gollum. Un Gollum? Gollum. Ai, Xesús, o meu moncho convertido nun Gollum. Xa me dixo miña nai que ia acabar mal, Que desgracia. É que un Gollum, neno? Pois é un tipo aí retorcido, que ten así mal corazón e depois... Bueno, quedaría todo por ter un gran poder. Pero o teu pai é así sempre. Mira que preocupación vou ter eu por iso. Ai, mira que te obsesionas con cousas raras. Agora deuche por ese anel. Non entendes, Elvira, ti non entendes. Non entendo, é que te obsesionas con cada cousa. Trae para aquí o anel, trae para aquí o anel. Non quero. Dame o anel, dame o anel, que pago polo teu ben, que te obsesionas coas cousas e non hai maneira de sacarche da cabeza. Devolve o anel. E non, home, non, que fago polo teu ben. E mira que ben me queda. Estou pensando que ata me vai coa roupa nova que comprei no feirón. Sei como dicircho, pero non o penso quitar ni para dormir. Dame o meu anel. No, que non, que non. Só podo ter eu. É meu.
Non vou deixar que ninguén máis che teña, chiquitín. És meu e de ninguén máis, Por fin estamos sós. Agora ninguén nos vai molestar, chiquitín. Podo estar mirando para ti todo o tempo que me dé a gana. Que non escape, colle! Aí está! Non me van a... Sí. Non, home, deixa te están comer. Dame, mamá! Non, dame a mí, cariño! Non sei. Mamá, tens que ser forte! Tens que ser forte de corazón! Non sei, é que é tan bonito. O meu anel, dame o meu anel! Non. Non, dame a mí, mamá, por favor! Bueno, vale, total, se fora de ouro, toma. Non, dame, por favor, o meu Non, anel! Moncho, tens que ser forte. Facémolo polo teu ben. Agora, que hai que facer? Pois hai que darllo a alguén puro, nobre e de bo corazón. Pero aquí en Lameiro non hai ninguén así. Sí. Eu, mamá. Ti puro e nobre, tío, que eres esparvo, Kevin, non puro de corazón. Pero bueno, terémonos que conformar. Ala, viña, fai o que tiñes que facer. Vale, Non, o meu anel! Date quieto, home, mira. Vai ser a miña vida sen o meu anel agora. A miña vida nunca máis terá sentido. Nunca máis volverei ter esa sensación de felicidade, de benestar. Tranquiliño, Moncho, mira por aí, mira. Pois se tes a José Vélez no lugar. Oh, José Vélez do lugar. Que ben, José Vélez, a ver se canta vino griego. Ai, que maravilla, que sensación de felicidade, que sensación de benestar. Aleluia, por fin acabou ese mal soño do anel. Kevin fixo moi ben en apartar esa merda das nosas vidas para sempre. Pois alégrome que todo volva a ser como sempre. Eu algo ainda o boto de menos, Pero, mellor así, desfacernos del, deixa estar. Que fixeches con el, Kevin? Destruíno para sempre. Na película tiraron nun volcán, pero andive mirando por aquí non atopei ningún. Que tamén é mala sorte que en Lameiro non haxa volcáns. No, Kevin, en esta comarca non se dan ben os volcáns, home. E que é unha pena que nos deranos un volcán chantado aí no medio de Lameiro. Sería unha bicoca. Pois tireino no abismo do foso dos Rottweilers de Don Anselmo. Ben feito, Kevin, que esos cans papan con todo. Amigos, non sabedes canto me alegro de desfacerme dese anel. Si Kevin dixo que menos mal que non acabou en mans de unha persoa malvada sen corazón. Ai, eso sería terrible, carallo. Bueno, por fin acabou toda esta comedia do anel. Deixa ir. Meu tesouro! O meu tesouro! Mamá, estás ben? Cala, desgraciado, cabronazo! O meu tesouro! O meu tesouro! Deserdado. ¡Moncho! ¡Amigo! ¡Ayuda! Moncho! Que foi, non verdes, coño, non verdes, que foi? Non son eu, escoita. ¡Moncho! ¡Sabeu, don Anselmo! ¡Abre a porta! Don Anselmo. Vaya coña barato que vos gastades, que cousa tan ruín. Gracias por recibirme. Pero, entón, que lle pasou, don Anselmo? Perdeu as chaves da casa? Peor, moito peor, Elvira. Mamá, que non me deixe entrar. Ui, a saber que estremonía fixo desta vez, bandido. Nada, Moncho, nada. Chegar un pouco tarde, 10 minutos. Home, que hai que chegar a hora, a Elvira, casa. por favor, deixar un home fora da súa propia casa por chegar 10 minutos tarde, pero... Mire, perdón que lle diga a don Anselmo, non me quero meter na súa vida, pero... Suena é unha dictadora. Sí, certamente, é das máis grandes. Pero tamén ten un lado malo. Mira, o que tiña que facer é plantarlle cara, facerlle fronte, dicirlle, mamá, aquí mando eu e punto. Moncho, non te metas onde nadie te chama. Elvira, por favor, home, por favor, eso non se pode consentir, entendes? Non se lle pode facer isto a un home. E se queres, justo ou non, tens que escoitar o que teño que dicir. E ti toleaches ou que raio che pasa na cabeza? Mira, vou para a cama porque non quero perder un minuto máis escoitando as tonterías que tens que dicir. E tes sorte que marche, porque se non quedaba estampárate contra a parede. Así é como hai que falar unha muller pa poñela firme. Firmeza. Venga, que, outra copa de coñac?
Canto teño que aprender do matrimonio, Moncho. Despois de moitos argumentos e 7 compazos de coñá, don Anselmo xa estaba convencido do que tiña que facer. Alá marchou cantarlle as 40 a malvada de dona Hortensia. E así están as cousas, mamá. Non son Anselmito, son Anselmo. Un home feito dereito. E por se fora pouco teño pasaporte español. É dicir, orgullo, dignidade. Así que acabouse iso de dormir fora, como se fora un campo. Moi ben, Anselmito, moi ben. Está claro que nesta santa casa as cousas van ter que cambiar. Exactamente. Alégrame que o entendas. Non só entendo, Anselmito, senón que sei perfectamente o que teño que facer. Descúlpame, Anselmito. E de repente esta mañá colleu o autobús para Santa Comba. Sabedes o que significa iso? Sí, que é unha agarrada, carallo, porque cos cartos que tamén podía ir en taxi. ¡Qué cachondo! ¡Sí, señor Lino! ¡Sí, señor! ¡Iso tamén! Pero sobre todo significa que vou ser un home libre. Mamá mudouse a unha residencia da terceira idade. Claro. É todo grazas a quen, don Anselmo, grazas a quen. Sí, Moncho, sí, sei, non o esquezo. Todo grazas ao coñá. Que deu-me valor e decisión. Sí, señor, polo menos un home que fala con sentiriño, que? Contolle outra. Naturaca, Pusquis, Naturaca. Hai que aproveitar este feliz día. Señores, vou ser un home libre. Viva a liberdade. Viva as residencias da terceira idade. Cabaleiros, hip, hip, hurra! Pero como se lle ocorre meter a nai nun asilo? Erro tras erro, Elvira. Primeiro, non é un asilo que é unha residencia. Segundo, non a vai meter el que vai ela de cabezas, de moto propia. E terceiro, é máis grave. Non se lle ocorreu a don Anselmo a idea. Ocorreuseme a min, a papá. Que vicio tes, Moncho, de andar metendo os fociños na vida da xente. Un día vas levar un desgusto con ese vicio. Se viras como mo agradecía don Anselmo. Bueno, pero para xa, que me estás dando noxo, E agora ven esa nova visión sobre a ingratitude. Pero como podes estar orgulloso de mandar a unha vella para unha residencia? Deberías de estar avergoñado para toda a vida. Pero cala a boca, mamalón, que ti non tens nin idea desto. Ti sabes ben que se vive nun sitio deses. Teñen de todo, amigo, de todo. Televisión, billar, baralla, petanca. Ai, sí, ai, sí. Pois sabes o que? Espero que te acordes desta conversa toda a vida. Sobre todo cando eu te arrastre para unha prisión desas e motes ali todo o día mirando para a tele e comendo petanca. A petanca non a comida, inútil. É igual, a culpa xa é miña por pararme contigo. Mira, non tens nin idea, cala a boca. Dona Hortensia era unha bruxa. Ai, sí, unha bruxa. Unha bruxa, pois sabedes o que? Pois vais vingar, Por qué? Porque os pais son moi vingativos e vos non tedes nin idea de pais, pero eu sí. Pero, cabeciño, eu teñoche que decir que non pensaba nin por asomo... Ti tranquila, mamá, ti non te preocupes, que eu... Ti vas quedar sempre comigo. Pero ti vas te acordar, vas te acordar de viña. Axudo yo a un amigo para que poida vivir tranquilo e que gaño. Que gaño eu? O odio do meu propio fillo. Manda carallo. Oye, pero cuidado aí, amigos, cuidado aí que a cousa, como sempre, aínda foi a peor. Tens que facer que don Anselmo recapacite. Kevin ten toda a razón do mundo. Pero ti escoitas, Elvira. Kevin ten toda a razón do mundo. Vamos a ver, esa frase non se dixo nesta casa na puñetera vida. É por algo será. Tanto me ten. Tens que chamar a don Anselmo e convencelo xa. Non, muller, que non. Moncho! Ui, Elvira, dijo que non. Entonces non insistas. Sabes de sobra que cando dijo que non, é punto. Oixe, non, non e non. A cando mandará a min preocuparme pola xente. Que non, que? Hola, dona Hortensia, mira unha cousa. Pero vostede non tiña que estar en Santa Comba. Ai, que volveu no coche das 9. Bueno, vale. Mire, don Anselmo non está por aí, muller. Non sabe onde está. Ah, bueno. E non sabe onde pode estar. ¡Moncho! ¡Moncho, amigo! ¡Abre la puerta! Desculpe, dona Hortensia, que xa sei onde está. Ala, que vostede siga ben, veña, ala.
Xa vou, don Anselmo, xa vou. Se pensades que Bin Laden non era trigo limpo, esperade a ver ata onde podía chegar a crueldade de dona Hortensia. E cando chegou a Santa Comba, en lugar de apuntarse na residencia dos vellos, onde dirías ti que foi? O notario, a cambiar completamente o testamento. Deixoume sen nada, Moncho, de nada. Deserdou Completamente. Será, bruxa. O que teña que facer vostede Estate agora? calado, Moncho, ti estate calado. E despois colleu o Mercedes, o meu Mercedes, e regaloulle os de Cáritas. Como se un Mercedes se pudese comer. E despois cambiou todas as pechaduras das portas de casa. Estou sen nada, Moncho, sen nada, e na rúa. Tranquilo, don Anselmo, tranquilo, que hace de amañar todo, home, xa verá. Mire, outro pouquiño de colla, que está bo. Se non vos importa, amigos, estou reventado. Gustaríame poder retirarme. E onde se vai retirar don Anselmo? E onde queres que vaya, querida Elvira? A onde vou ir? Era visto. Non te preocupes por min, mamá. Eu aguantarei aquí mentres ti digas e cando ti queiras volverei como fillo pródigo. Adeus, mamá, boas noites. Sí, bicos. E mira que che dixen, non te metas, Moncho, non te metas, Moncho, non te metas, pero ti nada, cabezón! Cala a boca, non me tires pola manta, que me cago. E diredes vos, ala, veña, xa está, asunto amañado, xa non pode pasar nada máis. Error, amigos, error. Eso das 6:15, chegou Kevin do Botellón e asistimos a unha nova edición dese pesadelo universal chamado O Borracho Sentencioso. Díxemelo ben clariño, pero claro, aquí nesta casa non que se lle fai caso a Kevin José. Pois dona Hortensia vai se vingar, pero vos, brother, non me escoitedes, que é verdad, cando falo eu, aquí ninguén me fai caso. Kevin, por favor, vai dormir a mona á casa da collona, Sí, tranquilo, claro que vou ir dormir, claro, pero sabes a onde? Sabedes a onde? A miña cama, a cama do señorito. Veña, hasta logo, pringao, chao. Ui, va.